Vou comezar sentada, porque eu móveme máis mellor de pé, pero vou empezar sentada, para estar un pouco máis tranquiliña. Boas tardes a todas, gracias a Diana e a Susana por convidarme. Para min é un orgullo inmenso estar neste escenario, polo que pasaron voces moi potentes do xornalismo nacional e local, as que eu admiro. Tamén un escenario de nervios, obviamente. Pero eu tamén son defensora de que dende os lugares pequenos se poden facer cousas moi grandes, non? Dende o Diario da Arousa, que é un medio moi pequeniño, que onde eu traballo, tamén tentamos facer cousas para cambiar a sociedade, non? Eu son desas mulleres, e aqueles que me coñecen sábeno, as que lle gusta opinar, discrepar, confrontar ideas na miña vida persoal, o sea, din que falo moito e demais incluso. Pero, curiosamente, non o fago, non opino no medio no que traballo. E non é porque dende a dirección se me puxera algún tipo de freo ao respecto, senón todo o contrario, non? Senón máis ben por ese tipo de eivas que hai no xornalismo local e que compañeiras miñas de outros medios puderon constatalo en ponencias anteriores e de anos anteriores, como María Hermida ou María Varela ou Alba Moledo, como é a precarización do oficio con plantillas moi mermadas, moitas páxinas, que tanto tes que escribir do asfaltado dunha pista en Baltar, en Sanxenxo, como cubrir un pleno, como falar dun asasinato por violencia machista, non? E tamén a presión da web, que cada vez é terrible. Entón, sentarse a escribir unha opinión sosegada é complicado. E aparte, neste foro, co que me sinto moi identificada con algunhas das ponencias, falase moito do síndrome de impostor, non? Eu tamén padezo dese síndrome de impostor, porque as mulleres arrastramos esa tendencia, digamos, a pensar que o que temos que contar non importa. Ou cando queremos contalo, temos que estar a un nivel superior ao que están eles, non? Dito isto, eu incluso me corto a hora de opinar de cuestións nas miñas redes sociais persoais precisamente polo feedback. Estamos nunha época complicada para o feminismo, para a opinión libre, entón a veces quero opinar de algún certo tema e non o fago precisamente por temor a confrontación que nunca é sosegada en redes sociais, que quede claro. Superar ese medo é un camiño que temos por percorrer, eu me inclúo, non? E por iso foros como este son esenciais para que fagamos comunidade, compartamos as nosas vivencias persoais neste ingrato mundo do xornalismo, pero precioso, porque eu sempre defendín esta profesión como fabulosa e preciosa, os anos de vida que me saca. E fronte a este síndrome de impostor que nos dá medo a comunicar, están eses señoros que levan anos ocupando páxinas e páxinas de opinión nos diarios, minutos e minutos en televisión e radio, para decir a veces nada. É que non teñen nin síndrome de impostor, nin o coñecen, non? Por iso eu estou aquí un pouco para reivindicar, sí, o papel das mulleres como opinadoras, pero tamén o papel das mulleres a hora de ofrecer perspectiva de xénero nos medios de comunicación a diario. E non só nos medios de comunicación nacionais, non nos medios de comunicación pequenos, porque o próximo é o que, ao fin e ao cabo, chega máis de cerca ao lector. Precisamente nesa perspectiva de xénero é onde eu considero que hai dúas grandes eivas no xornalismo. Por unha parte, a que ten que ver co tratamento das informacións relativo ás mulleres migrantes, racializadas, do colectivo LGTBI, con algún tipo de discapacidade. Creo que están invisibilizadas nos medios de comunicación. Elas, aparte de sufrir por ser mulleres, sufren por outro tipo de condicións. E poñovos un exemplo, que se trata ben pouco, pero que se está empezando a tratar, como é o tema da prostitución. Cando falamos de prostitución nos medios de comunicación, xeralmente as imaxes que utilizamos son de mulleres estranxeiras. É certo que o 92% das mulleres que son explotadas sexualmente en España son estranxeiras, pero por que non poñemos o foco nel? No foco no prostituidor, porque as imaxes tamén falan, inda que pareza que non. E no xornalismo, máis. Ás veces eu tamén entón a miña culpa, porque vivimos nunha posición privilexiada, ao fin e ao cabo, de muller branca, privilexiada, que pude estudiar, esquecemos esas outras realidades. Entón, eu quería aproveitar que estamos en familia para reivindicar un pouco a presencia desas mulleres que tamén teñen moito que contar. E a segunda débeda que ten o xornalismo, especialmente o xornalismo local, coa perspectiva de xénero, é o tratamento das violencias machistas. Eu sempre defendín, o falaba antes na comida coas compañeiras, que os medios de comunicación temos unha responsabilidade tremenda á hora de abordar este tipo de temáticas. Sobre todo porque, históricamente, sempre se abordou como un suceso aislado, apostando polo sensacionalismo,
inicialmente nos medios audiovisuais, pero a día de hoxe nos diarios, moitas veces polo todo vale de internet, non? Porque creo que os medios non podemos abordar o mesmo un asfaltado dunha pista en Vilagarcía que un asasinato dunha muller. Ou igual que un accidente de tráfico na vía rápida que o asasinato dunha muller. Porque estamos falando dun atentado contra os dereitos humanos, non? É precisamente esta DVD histórica a que naceu unha iniciativa, unha iniciativa do Colexio de Xornalistas de Galicia, e que é a que me trae un pouco a min hoxe aquí, non? Para quen non coñezades esta iniciativa, explícola rapidamente. Esta iniciativa naceu porque hubo unha serie de mulleres xornalistas no colexio que detectaron que, con moi bo ollo, verdade, que o tratamento que se estaba facendo das violencias machistas nos medios de comunicación non era o correcto. Que fixeron entonces? Pois decidiron que a solución era formar a un grupo de xornalistas para que despois foran ás redaccións e formaran o resto de compañeiros, para darlles unha serie de tips que servisen, digamos, para axudalos a facer este tipo de informacións. Houbo dúas fases. A primeira foi unha formación impartida por unha catedrática que é unha eminencia na materia, que se chama María Isabel Menéndez, e a segunda foi irnos a redaccións a formar, sempre coa voluntariedade das direccións, claro, non era unha cousa imposta, senón que eles mesmos decían, pois sí, queremos que esta formación chegue a cabo. Por poñervos un exemplo, iniciouse esta iniciativa en plena pandemia, éramos sobre 20 xornalistas, os que, homes e mulleres, con inquedanzas en materia de igualdade, éramos sobre 20 nas formacións. Por motivos de financiación, tivo que adiarse hasta o ano 2025 e acabamos sendo 5, non había financiación suficiente. E foi nada, hai uns meses, cando se decidiu dar o paso e ir a 5 redaccións de medios de comunicación de Galicia. E, bueno, xa vos fago un spoiler, eu creo que se pode contar, que este ano continuaremos porque se renovou ese convenio coa Xunta de Galicia. A idea da iniciativa é moi boa, é pioneira, porque nin nas facultades de xornalismo se falou nunca de como tratar as violencias machistas, nin cuestión de igualdade. Eu xa me licenciei hai uns anos, pero a palabra igualdade non estaba en ninguna das asignaturas. Iso unha, pero teño compañeiras moi novas que se graduaron o ano pasado que tampouco escoitaron nunca de como se aborda as violencias machistas ou a igualdade. Curiosamente, si hai un protocolo informativo como abordar temas, por exemplo, como o suicidio, pero non hai un protocolo para abordar este tipo de violencias, vamos. E iso é grave. Por poñervos un exemplo, eu estive en 3 formacións, a miña formación empeza sempre con un test que é a violencia de xénero. Ese é un test que os que están ao outro lado teñen que contestar. Pois de 3 formacións, cada unha delas tería sobre 20, 30 persoas, máis ou menos, unhas máis que outras, conto cos dedos dunha man as respostas que acertaron. O sea, no ano 2026 aínda non queda claro que é a violencia de xénero. Despois explicareivos por que eu prefiro violencia machista e non violencia de xénero, precisamente por estas dúbidas que ainda siguen xurdindo. Ora sí que me poño de pé. Vou aproveitar o título da ponencia que me deron Diana e Susana, que datos, voces e contexto, porque considero que son 3 piares claves a hora de falar da violencia contra as mulleres, non? Eu engadín un subtítulo que é a importancia do relato, porque considero que como se contan as cousas influen. E vámoslo ver despois con algún exemplo, non? Creo que a violencia machista se ten que abordar como que é un atentado contra os dereitos humanos, como vos decía, un atentado contra os dereitos das mulleres, e dentro desas mesmas violencias, que non sempre pensamos que a violencia machista é aquela que exerce únicamente o home sobre a muller, que é unha delas, pero tamén hai outro tipo de violencias que están ocultas, pero que siguen aí, e aí os medios de comunicación teñen un papel importante. Non podemos falar de igualdade sen falar de violencias machistas, nin de violencias machistas sen falar de igualdade. Explícovos por qué. Porque se houbera unha igualdade real, tede claro que non existirían as violencias contra as mulleres. Porque se un home considera unha muller o seu igual, non a maltrata. E xa non falo de asasinar, que é o último vértice do triángulo, non. Se unha muller é considerada por un igual, non habría violencias machistas. Entón, a nosa loita é pola igualdade para erradicar tamén este tipo de violencias. E non podemos falar de tratamento informativo dos medios de comunicación
en materia de violencias machistas e de igualdade, sen falar de 2 hitos importantísimos. O primeiro deles é do ano 1997 e foi o asasinato de Ana Orantes. As máis novas seguramente non o recordaredes, pero as máis veteranas posiblemente sí. Ana Orantes é unha muller que foi a Canal Sur, a unha tertulia estilo El diario de Patricia, que todos vos sonan ese tipo de programas, un programa de máxima audiencia, para denunciar no ano 1997 que o seu marido a maltrataba. Un maltrato psicolóxico e físico reiterado durante moitísimos anos. Foi a primeira vez que unha víctima de violencia machista saía nun medio de comunicación. E o facía nun programa de prime time, porque no Canal Sur era un programa super seguido pola xente. O seu testimonio foi recollido. Días despois, Ana Orantes foi asasinada polo seu marido no xardín da súa casa. Foi un feito tráxico, tuvo que morrer ela despois de expoñerse nos medios de comunicación, pero sí que é certo que hai un antes e un despois no tratamento das violencias machistas a raíz dela. Até ese momento, os xornais e os medios de comunicación en xeral falaban de la matou por celos, crimen pasional, e ademais, esas informacións saían en breves ou nunha cola dos informativos. Abordábase como se houbera un accidente ou un atropelo, exactamente igual. E depois quería traer outra data, porque eu creo que é significativa, que no ano 2018, que tirei para casa, porque é a información que cubrimos no Diario da Arousa, que foi a violación grupal da manada, a sentencia da manada. A nivel internacional, o que mudou un pouco co tratamento das violencias sexuais, que é un tipo de violencia contra as mulleres, inda que nos medios non se abordou hasta ese momento como tal, violacións por un lado, violencias machistas por outro. Pero é o mesmo, partimos do mesmo. Foi no 2018, non? Que foi de forma espontánea, porque eu recordo que esta concentración se organizou en tempo récord en 3 horas en repulsa á sentencia da manada. E, de feito, en España, considerase que a cuarto lado feminismo, que é a que reivindica un pouco a loita contra as violencias sexuais, empezou a raíz da sentencia da manada, non? Empezaron a verse cambios sustanciais a hora de abordar este tema. De feito, mirade como se cubría inicialmente, esta é unha información do 2002, como se cubría o día 8 de marzo, este era o único espacio que tiña no xornal, no ano 2002. Non é específico no día no que eu traballo, senón que se vedes a hemeroteca en todos, ni siquiera iba en portada, e falábase, las vilagarcianas celebraron el Día de la Mujer con teatro e unha cena, e a perspectiva de xénero cero, tampouco había formación. Esta é a portada que a mí me encanta, que é do 9 de marzo de 2018, que é a histórica movilización feminista con miles de persoas na rúa, e a raíz aí hai un cambio brutal, pero en todos os medios de comunicación, incluso locais. Xa vos digo, eu son dun medio moi pequeniño, pero a raíz do ano 2018 pasamos a cubrir informacións, pero de 8, 9 páxinas, falando con xente implicada, visibilizando referentes, e dándolle voz a elas. Algo que tamén replicamos un pouco no que é o 25N, porque sabedes que a igualdade se celebra todo o ano, como debería de ser, pero esas dúas citas son especialmente vinculantes. E xa vos digo, no 2002, nin 2003, nin 2004, nin 2005, porque revisei os últimos 25 anos, nada, breves, fotonoticias, homenaxes con ramos de flores a señoras, este tipo de actos que mudou moito. Hai 2 cambios importantes, os medios mudan ca sociedade, a sociedade cos medios, pero tamén muda a legislación vixente, non? Eu creo que hai dous momentos que cambian radicalmente a forma tamén de que a sociedade vexa as violencias machistas. Un deles é a raíz da aprobación da Lei Orgánica de Medidas de Protección Integral contra a Violencia de Género. Sabedes que hubo un pacto de Estado no que todos os partidos se puxeron de acordo para aprobar esta lei de 2004. É unha lei que nace con eivas, porque para os que non o saibades, a lei, esta legislación actual, só recoñece como víctimas de violencia machista e, polo tanto, contabiliza nas estadísticas a aquelas mulleres que tiveron algún tipo de relación sentimental co seu agresor. Se foi exparella, muller, home, pero non recoñecen, por exemplo, como violencia machista outro tipo de cuestións. Poñovos un exemplo, ou varios. Diana Kerr non é considerada unha vítima de violencia machista. Eu creo que todos estamos de acordo que Diana Kerr morreu polo feito de ser muller, non morreu, matárona. E que foi violada, apareceu un ano e pico despois dentro dun pozo, é unha víctima de violencia machista, non contabiliza como tal.
Outro exemplo, moi próximo aquí, unha rapaza de Barro que se chamaba Jessica Méndez, con veciños de seus avós, se obsesionou con ela, embisteuna cun vehículo e morreu. Non contabiliza como vítima de violencia machista. Entón, eu creo que é unha reivindicación do colectivo feminista dende hai moitísimos anos que debe deixar claro que as mulleres morren porque son mulleres e mátanas porque son mulleres e, polo tanto, ten que ser reflexada na lei. Nas formacións que impartín xa houve algún exemplo que me aportaron algún dos compañeiros que falaban de que xa hai xurisprudencia e que hai sentencias que sí inclúen. Pero, bueno, queda un camiño por diante. E preguntaredesme, claro, como a lei orgánica non o contempla, eu como reflexo nas miñas informacións. Unha cousa é a lei e outra cousa é o xornalismo. Ti nos teus artigos ou nas túas colas de radio ou nas túas exposicións televisivas podes decir, pese a que a lei non inclúe isto como un caso de violencia machista, é un caso de violencia machista. E, de feito, hai unha semana, comentaba antes con Diana na comida, hai unha semana que o asasino de Jessica Méndez, desta rapaza de Barro que vos digo, perdeu o recurso, polo que recurría 22 anos de prisión, e vin artigos publicados que moi interesantes, porque falaban os ergos de xénero no caso de Jessica Méndez, o sea que eu quero ser un pouco positiva, algúns pasos se teñen dado. E outra lei que o cambiou todo foi a Lei Orgánica de Garantía Integral da Libertad Sexual, coñecida popularmente como a Lei do Solo sí é sí, no que as violencias sexuais se puxeron en prime time, nas portadas dos xornais, por fin. Non vou a negar que cunha reacción tremenda, porque sempre que queremos dar un paso do feminismo, sempre hai alguén que nos quere botar atrás, pero foi unha lei pioneira que puxo o centro do debate no que é o consentimento. A violencia simbólica non se ve moi ben, pero, bueno, vamos intentar... Hai algún... O que vos decía, que os medios de comunicación intentan sempre falar das violencias que hai en materia de ataque contra as mulleres, sempre relacionamos a violencia machista coa violencia que se exerce sobre elas por un compañero sentimental, pero os medios de comunicación mismamente exercen violencia simbólica da que se fala, non só pola non utilización da linguaxe inclusiva, que é un camiño por andar. Por poñervos un exemplo, nos cada vez que poñemos edila nun dos nosos artigos, hai comentarios nas nosas redes sociais que nos din que edila non existe. Se buscades na RAE, inda que non existira na RAE, que para mí é unha institución un pouco obsoleta tamén, pero na RAE edila existe. Pois hai esa loita constante. E despois, os medios seguen tendendo a facer no imaginario popular, revitimizando as víctimas, poñendo os agresores moitas veces dándolle voz, fomentando os estereotipos de xénero, cousa que non pasa co outro lado, ese tipo de cousas. Este sí que se ve. Algúns exemplos reais. Esta é Carolina Marín, supoño que todos a coñecedos, porque é unha multicampeona de badminton. E o titular que consideraron que debían de poñer cando quería repetir nun mundial ou nunhas olimpiadas foi este, e hasta se acha do novio. Ora que está tan de moda Mbappé e a seu idilio con Esther Expósito, non me imagino un medio de comunicación titulado e hasta se acha do novia. Falaremos de Mbappé porque non marca goles ou porque está lesionado, pero este titular non o veremos nun home, seguro. E a día de hoxe vense cousas moi parecidas. Exactamente en tela. Paula Pliego, la sexy esgrimista mexicana que tiene unha figura escultural. Aquí a noticia, polo que eu entendo non son moito de información deportiva, xa vos falará mañá Nieves dela, pero a noticia é que ela estaba en cuestión por un tema de doping, non? E o medio de comunicación decidiu titular así. E xa non digo a utilización da imaxe, que xa é terrible, pero incluso titular, que te leva o que te leva. Outro exemplo, aquí español. Vale que o jaleo español é un pouco de prensa rosa, non? Pero Lidia Valentín, la exuberante belleza de la olímpica de bronce, esta imaxe, unha olímpica de bronce, co que costou ás mulleres chegar a ese nivel. E nas olimpiadas de inverno, que son recentes, eu vin titulares semellantes, con medallistas olímpicas. E quería traer esta portada porque é a do País, pero podría ser a de calquer outro medio, porque esa portada, non sei se a recoñecedes, son Leticia Ortiz, Indera Princesa, e Carla Bruni, a que era muller de Sarkozy, e foi unha cumbre que se fixo entre Felipe VI e Sarkozy. E a imaxe que ilustrou todas as portadas dos medios nacionais foi esta. Dos culos.
O sea, esta é a imaxe que ilustrou. Cando elas tamén teñen moito máis que dicir que a súa figura. Creo que quedou constatado. Esta imaxe que creou moita controversia nas formacións ás que a levei, supoño que a recoñeceredes porque foi super polémica, é a imaxe de Soraya Sáez de Santa María. Sabedes quen era Soraya Sáez de Santa María? Foi unha das mulleres con máis poder en España, foi vicepresidenta do goberno, no goberno de Rajoy, e ninguén cabe duda de que Soraya tiña un poder inmenso. Unha destas mulleres, aparte aprobou a oposición moi nova, tiña unha voz moi potente no goberno, pero sí é certo, e isto é algo que saiu nas formacións que eu impartín de algunhas compañeiras, que falaban de que Soraya tiña unha imaxe moi masculina. E pasaba a Angela Merkel en Alemania, tiña unha imaxe moi masculina. E que con esta imaxe, que foi pactado, obviamente, nadie obligou a Soraya a facer esta portada, querían como feminizarla, digamos. Eu creo que o resultado é todo o contrario. E creo que ela non necesitaba iso. Na formación, houve un home, con un cargo, que me preguntou, pero ella lo hizo porque quiso. Porque, verdad, Soraya podía decir que no. Se Soraya non podía decir que no, quen podía decir que no? Alguén asesorou, non? Ela deixouse guiar. Pero porque ela quixera, non quere decir que non sea sexista, ou que este ben. A ela entrevistaron despois desta portada, se a buscades a entrevista, ela arrepinteuse de ter feito este posado, porque creo que o que intentou trasladarnos se conseguiu. Ela non necesitaba iso porque ela incluso sustituía ao presidente do goberno nos debates. Creo que a súa valía e o seu poder non estaba en cuestión. E tamén, claro, teño que falar un pouco, con moita pincelada, da violencia simbólica na publicidade. Na publicidade porque sale nos medios de comunicación. Estes son dous anuncios moi míticos. O primeiro é de Jimmy Choo, que eu creo que hoxe en día estaría prohibido, quero pensalo. É terrible para anunciar uns zapatos facer este tipo de publicidade. E o segundo é un mítico anuncio que tuvo moitas versións de Axe, que creo que todos temos no noso imaginario. Están desaparecidos, pero de vez en cando ves cousas na tele, sobre todo, estos son anuncios de periódico, no que dis, madre mía. O que vos decía, que a violencia contra as mulleres, do que se fala máis nos medios de comunicación, é da violencia no ámbito da parella. Eu quería traer os exemplos anteriores, porque, bueno, sendo xornalistas, eu creo que é necesario ver tamén o que facemos mal, non? Non sale, non pasa nada, casi o sei de memoria. Pois a violencia de parello do compañeiro íntimo, antes chamaba do maltrato, violencia doméstica. Aquí o que quería reflexar é a diferencia de nomenclatura, non? Inicialmente chamábaselles violencia doméstica, violencia pasional. Isto está totalmente obsoleto. Eu creo que casi nadie utiliza iso xa nos medios de comunicación. Eu busquei outro día na hemeroteca unha información dunha muller asasinada en Meaño, do ano 2007, na que todos os medios de información locais en Arousa puxemos violencia doméstica. Eu incluída porque escribín esa información. Estou máis reconstruída, digamos, e non o faría. Que pasa poñendo violencia doméstica? Que te pode referir a outro tipo de violencias, por exemplo, dun pai a un fillo, perdón, dun irmán a un irmán. Eso sería violencia doméstica, pero nega o que é o problema estrutural, que é a violencia contra as mulleres, que é un problema estrutural do heteropatriarcado, e creo que esa lección témola todas aprendida. Cales son as nomenclaturas correctas? Que eu que poñería de positiva, pero dígovolo igualmente. Eu prefiro violencia machista, precisamente polo que vos decía, porque violencia de género, cando eu fun coas formacións ás redaccións, algunha xente dicíame, eu preguntáballes, que é para vos a violencia de género? E moita xente, non dúas persoas nin tres, decíame, es la que ejercen los hombres sobre las mujeres e las mujeres sobre los hombres. No ano 2026, eu dicindo, a ver, pensaba que era un debate superado, non? Entón eu creo que a nomenclatura máis adecuada é violencia machista, porque fala exactamente da estrutura do problema. E quero facer un inciso, porque efectivamente as mulleres tamén asasinan. As mulleres non somos seres de luz. Asasinan, rouban, son narcotraficantes tamén, pero hai un código penal que as penaliza, por moito que haxa no imaginario popular de que ellas non les pasa nada, non é certo. Pero non é un problema estrutural da sociedade. En unha semana tan tráxica como a que levamos, que xa me pillou a realidade, os exemplos xa me pillaron antes de vir aquí, nunha semana tan tráxica, cuestionar que a violencia de xénero non existe, inde peor. Entre os exemplos que poñía tamén está a violencia vicaria.
que é un tema que se aborda moito nos medios de comunicación locais, tristemente, pero que en informacións non de hai tantos anos non se vinculaba co que é a violencia machista. Eu recordo cubrir o caso, supoño que vos sonará a todos, o caso do home de Moraña que matou as dúas nenas, e que foi abordado como un tema de violencia vicaria, pero non dentro do contexto de violencia machista, por exemplo. O caso Bretón, si se falou de violencia vicaria máis tarde, o caso de Tenerife, das nenas de Tenerife. Pero é unha cuestión tamén ainda por abordar, vamos, ainda lle queda moito. Pero vale, que teñades en conta que a violencia vicaria é dentro das violencias machistas. Que facemos mal? Problemas técnicos no directo, non hai problema. Pois o que facemos mal é seguir abordando, por exemplo, as violencias machistas como un suceso. E aquí, en toda a miña culpa, pero tamén comprendo que é o xornalismo local do día a día. É moi complicado estar cubrindo no mesmo día un asasinato, cubrir un pleno e ir a unha presentación da Cidade do Libro. É moi complicado. Entendo que o traballo das xornalistas locais é iso, é ser todo terreno. Entón, a veces non temos o tempo sosegado para plantear as informacións como deberíamos. Dito isto, aquí hai que contar o que temos que facer ben, non as eivas que temos. Entón, creo que o que facemos mal é que tratamos as informacións como se foran un suceso, que a veces lle damos a voz aos agresores e aos veciños dos agresores, como se os veciños dos agresores soubesen o que pasa en cada casa. Es que sempre saludaba, é unha buenísima persona, es que la quería tantísimo, nunca me hubiera imaginado que la hubiera matado. E xa non falo dos que acaban en asasinato, que son os mínimos, afortunadamente. Pero hai mulleres que están violentadas nas súas casas que non o van a dicir fora, por os motivos que sexan, hasta que dan o paso de denunciar ou non, e non por iso teñen que ser cuestionadas. O sea, as fontes veciñais non son fontes autorizadas. A ver se nos queda claro, non? E sobre todo a ver se lles queda claro os que mandan, non? Porque a veces tamén pasa que, es que nos que estamos quedando atrás. Eu recordo un caso, porque aparte me marcou porque me tocou a mí na miña parroquia, eu son unha pequena parroquia de Caldas, que non hai tantos anos, eu creo que foi hai 3 ou 4 anos, no que o asasinada, e o seu asasino foron enterrados no mesmo panteón. É así de tráxico, porque a familia, os fillos que naquele momento decidiron enterralos no mesmo panteón, porque eles consideraban que su padre non era un agresor, sino que tenía unha depresión, este tipo de cousas. Que pasa? Eu podo entender que un fillo non vexe ao seu pai como aquellos que salen en la tele, podo entendelo perfectamente, pero un medio de comunicación non pode replicar o dolor dun fillo, porque o dolor dun fillo é unha cousa moi persoal, ou da familia, pero o medio de comunicación ten que ser profesional e facer informacións con rigor, e non caer no sensacionalismo que é o que nos leva axudando ou axudando nada, todo o contrario, durante todos estes anos. Despois, as imaxes das víctimas. Xeralmente, sacamos as imaxes das víctimas en posición de defensa, sempre coa cabeza baixa. É moi difícil conseguir un testimonio dunha víctima. Eu tamén o entendo, que non se sintan arroupadas, porque o que hai aí fora é terrible. Entón, intentar tamén mostrar que hai salida. E na que parece que non, eu sempre digo que ser feminista é moi positivista, é optimista, é complicadísimo, e que quede claro que hai saída. Eu quero tamén lanzar esta mensaxe. Non sei o que había aquí, porque non sei... A ver se... Sí, xa sei o que había. Non vos quero facer spoiler do seguinte. Aquí había unha cita de Giselle Pelicot, porque xusto nada, hai 2 días acabei o seu libro, que hai unha semana que o sacou. Supoño que coñecedes a Giselle Pelicot, pero que non nos coñece, super coñecida, que non nos coñeza, quero recordala. Era unha muller francesa de 70 e pico anos agora, que durante 10 anos foi violada polo seu marido, que por encima a ofrecía a outros homes de fora, a máis de 70 homes que apareceron gravados. Ela nunha posición inerte porque a drogaba para violala. Ele introduce un debate moi importante que é o tema do consentimento. Consentimento dentro do matrimonio, porque hai xente que a día de hoxe a pon en cuestión. Había unha cita moi interesante que non a teño en papel, entón non a podo replicar, pero lede o libro porque merece a pena, o devorei en 2 días, e decía que
entendía aquelas mulleres que non daban o paso de denunciar, porque incluso ela, tendo vídeos no teléfono, no que aparecía violada por 70 homes distintos, en clara posición de morta, porque estaba morta prácticamente, ainda dudaban da súa palabra. E o peor paso polo que ten que pasar unha vítima de violencia machista ou de violencia sexual é que non te crean. É que no ano 2026 ainda estemos dubidando da palabra da vítima da Manada ou da vítima de Dani Alves que quería lucrarse de pobre jugador de fútbol, millonario, é increíble. Entón, traivos uns exemplos que son precisamente disto. É o caso de Nagore, que é unha rapaza que nos Sanfermíns foi apuñalada por un reputado médico psiquiatra con diversas puñaladas, e no xuicio que lle preguntou o xuiz a nai dela era se Nagore era ligona. E se o fora, que? No xuicio da Manada, el tribunal admite el informe que un detectivo hizo sobre la víctima los meses posteriores a la violación en San Fermín. Recordade que a víctima da Manada, a defensa, lle puxo un detective privado, por se a ver se lle ocurriera tomar algo despois da violación, ou a salir de marcha, e que ten que quedar encerrada na casa, ainda por encima, que é onde nos queren, encerradas. La víctima de la presunta violación de Dani Alves ha renunciado a ser indemnizada por el jugador, tamén, porque sempre se lle cuestionou que o facía por cartos. Sigue aí, aínda... A parella sentimental, creo que muller agora, de Dani Alves se lle deron minutos e minutos no prime time, dun programa televisivo tremendo, defendendo al maravilloso que era su marido. Iso é o que non se debe facer. O que vos decía, que seguimos vendo publicado o emitido, sinto que non poida ir o tema técnico, pero intento transmitirvolo por palabra. Pois iso, seguimos vendo como se entrevista aos agresores, incluso na cárcel. Xa non nos vamos ao caso del Cuco, da nai del Cuco, non. Na cárcere, en medios de comunicación galegos, entrevistouse a asasinos de mulleres. O que teñen que aportar é que ella me ponía los cuernos. Pois moi ben, hai que matala. Ese é o que seguimos vendo, non? Caracterización do home como é un monstro, é un animal, un error. O sea, non, son persoas. Non o parecen, porque son máis insensibles porque matan mulleres, pero son persoas, non é un monstro. O Chiclé non é un monstro, inda que sea a primeira palabra que se nos ven á cabeza. O Chiclé era un depredador sexual, pero sabía perfectamente o que facía. Non é un monstro, non? Elas, quero lanzar ese mensaxe de positivismo de Giselle Pelicot, sí que poden sair, porque ela, aparte, hai unha frase dela que todas coñecedes, seguro que quero que la vergüenza cambie de bando. Ela decidiu que o xuizo fora a porta aberta para que lle viramos as caras aos que a agrediran. Ela convertirse nun símbolo de que ela non ten que avergoñarse de nada. E para min ese é un referente que sigo levando porque sí que considero que a vergonza ten que cambiar de bando. E poñer o foco no agresor e no que acomete o crime, non na agredida. A realidade actual, falábamos antes de que a realidade xa me pasou por encima, eu mandei esta presentación xa hai uns días e desgraciadamente xa hai casos novos que ocupan os telediarios, as portadas dos periódicos. Por poñervos un exemplo tamén do que vos decía de que a lei non contempla aqueles que non son compañeras sentimentais. O crimen, nada, o triple crimen de Miranda de Ebro, de Burgos, de hai un par de días, solamente contabiliza a unha, que era a ex do asasino, cando son realmente 3 víctimas. O Ministerio solamente contabiliza a unha. Creo que é unha débeda pendente que temos que solucionar e un pouco desde os medios de comunicación presionar para que esa lei tamén cambie, non? Isto sigue pasando, este é do 2024, esta noticia do 2023. Muere unha mujer asesinada por su pareja en Marbella, non morren, mátanas. Creo que esta é a lección número 1 de tratamento da violencia machista, pero que ainda se sigue vendo en medios de comunicación. El marido de Arantxa, embarazada de 4 meses, la asfixió por celos. Esta noche voy a dormir en la cárcel. 2023, non ano 2002. La asfixió por celos. Muere una mujer de 46 años atropellada por su pareja, ya detenida en la Codosera, Badajoz. Su título, el delegado del gobierno descarta violencia de género en el crimen y apunta a una disputa familiar, aunque la investigación siga abierta. Este foi un caso moi controvertido porque inicialmente é certo que a delegación do goberno negou que fora violencia machista. Non sei se puxen a seguinte, non. O día despois este mesmo xornal puxo que efectivamente era violencia machista. Eu entendo o xornalista, quería traer este caso específico aquí, porque se nun primer momento a delegación do goberno che di que non é a túa fonte oficial, que faz para titular? Entón,
igual era o menos malo dos titulares que tiña. O día seguinte sí que rectificaron. Este é tremendo. Rubén maltrata al Valladolid. Era un xogador, aparte foi condenado, por mallar a súa muller terriblemente. Eu xa vos digo que non son seguidora da información deportiva, pero igual dos peores titulares que se ven neste caso son as de información deportiva. A algún iluminado se lle ocorreu que era boa idea, Rubén maltrata al Valladolid, un condenado por violencia machista. Acertadísimo, El asesinato de María Laje en Vigo, consecuencia de la feminización de las funciones militares y policiales. Un enfoque moi curioso tamén, A mí non se me tería ocurrido, original, parece. Muere un vecino de Brión que se prendió fuego en su vehículo con su mujer dentro. É complicado, a ver, é que eu tamén cometo erros, que non son perfecta, pero é complicado facer este titular. En serio, moi complicado. Chegar a como facer esta redacción e poñela, a mí pareceme complicadísimo. Ramón Laso, que o ten todo, non? Muere un vecino de Brión, a protagonista é el, que morreu pobre. A ver. Ramón Laso, el psicópata que mataba por amor. Esa típica crónica social, pero nun medio de comunicación a tirada nacional. Que mataba por amor. Este es bastante recente. El alcalde de La Pedreta afirma que el hombre que asesinó a su pareja la quería. No veo violencia de género. Despois tivo que rectificar, obviamente, o que se agradece, hai outros que non o fan, e condenou o crime machista. Pero o que vos falo, este é unha fonte oficial, porque sí que é un alcalde dun municipio, consideras unha fonte oficial, pero os veciños, a maioría vanche decir isto. Entón, volvo a repetir, non é unha fonte válida. Enfoques que mudaron, porque eu xa vos digo que sempre intento transmitir algo positivo con respecto a isto, non? Que aínda que é difícil. Estes son tamén artigos bastante recentes, de Nevenka a Edil de Móstoles, claves dun caso que repite patrones machistas 26 años despois. É unha reportaxe que está moi ben documentada e moi ben analizada, na que fala dos sesgos de xénero que hubo no caso Nevenka, que todos coñecedes, aparte, con esa película. Da Edil de Móstoles, que tamén é moi recente, que tampouco creron. 26 anos despois seguimos replicando o mesmo, pero este enfoque pareceume moi acertado. Tamén este que de público que el síndrome de alienación parental non existe, tampouco en el caso de Rocío Carrasco. Sabedes que cando Rocío Carrasco foi a un programa de prime time a contar os malos tratos que sufría de Antonio David, se falou moitísimo do síndrome de alienación parental. En os medios de comunicación falaban do síndrome de alienación parental, como se fora algo científicamente probado. Para que non os oibades, o SAP, porque como se escribe, SAP foi un invento, porque é un invento, e non o digo eu, está recoñecido como invento dun señor que era un pedófilo. Era un pedófilo porque nos seus propios escritos fala de que as agresións sexuais a menores podían evitar violacións. Cando unha agresión sexual a un menor sempre é unha violación. Non é unha relación sexual, é unha violación. Este señor o que decía era ese tipo de cousas, ou xustificaba o maltrato a unha muller, foi o que acuñou este termo, non? Que era o SAP, que se sigue vendo a día de hoxe. Hai informes do IMELGA, que eu lín hai meses para informacións no ano 2025, no xornal do que traballo, no que os técnicos do IMELGA poñen que o SAP existe, con nomes e apellidos. Entón, claro, a ver, está moi complicado, pero os medios de comunicación poden facer cousas como estas, e non sempre enfocarnos a falar dese tipo de cousas cando é o 8M ou 25N, que é algo no que tamén non cambiamos moito, que sempre falamos de feminismo, e loita feminista no 8M e no 25N. Despois tamén tiro para casa con este artigo, que non está sola, agentes especializados protegen a las mujeres víctimas de maltrato, que foi unha reportaxe en dúas bandas que fixemos no Diario da Arousa, un ano pasado, penso, no 2024, no que intentamos dar a outra versión ou outro apoio ás víctimas, non? O que vos decía, de darlle saída. Falamos con agentes da Policía Nacional e da Guardia Civil, aí salemos da Policía Nacional porque a Guardia Civil non quixo sair, na foto. Explicáramos como funcionaba o sistema Biogen e todo iso. Que ainda agora moitas mulleres o poñan en dúbida, e parece que hai motivos para facelo. O certo é que tamén teñen que buscar un rincón nos medios que sexa unha esperanza, eu creo, Entón, como informamos? Pois, bueno, como non hai o texto, dígovolo,
No tema da violencia contra as mulleres, pois, a ver, fuxir dos estereotipos de xénero, fuxir do sexismo, as fotos, algunhas de xogadoras de fútbol feminino, que eu me quedo pasmada, non sacan esas fotos dun equipo masculino. Outro tipo de violencia contra as mulleres, os ventres de alugueiro. Sempre que vedes unha información nos medios galegos, polo menos, sobre a violencia contra as mulleres en ventres de alugueiro, non é esta imaxe, verdad? Sempre dunha barriga blanca, preciosa, dunha muller blanca, rubia normalmente, pero a realidade é as imaxes tamén falan. Cando vos falo eu son xornalista, son redactora, pero tamén reivindico o papel dos fotógrafos, porque a veces unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Eu vexo esta imaxe, teño claro que os ventres de aluguer son violencia contra as mulleres, e que non me queda ningunha dúbida. Entón, apostar un pouco por ese tipo de pedagogía, digamos. Na violencia na parella, pois, o mesmo. Falar de que poñer o foco no agresor e non na vítima, non revictimizala, non contar datos sin dar un contexto, por exemplo, non intentar culpabilizala. O que vos decía, perdón, algo fixen mal. O que na violencia sexual un tanto do mesmo. Caso Diana Quer. Artigos, pero ríos de tinta, porque aparte foi un caso moi mediático. Ríos de tinta sobre o caso Diana Quer, no que falaron de se iba vestida, de se fumaba porros, de se a nai era unha loca asesina, de se a irmán era unha gótica, e ao final a rapaza estaba nun pozo. Era máis fácil do que pensábamos, non? Poñer en cuestión onde estaba, que estaba borracha. Ese tipo de cuestións. E non que o diga o propio xornalista, senón darlle voz a fontes que din iso, e que están publicadas nos medios de comunicación. Xa para acabar, porque se me acaba o tempo, eu quería facer un pouco de reivindicación, sobre todo dicindo unha cousa, que non son datos, son mulleres. Preguntábame antes nunha entrevista a un compañero da cadena SER que pensaba que había que ter para informar adecuadamente das violencias machistas, que tiña que ter un xornalista, cales eran as claves. Eu creo que a clave primordial é ser persoa, é ter empatía. Eu creo que unha persona que non teña empatía non pode ser un bo xornalista, xa partindo desta base. Que hai moitos xornalistas que non teñen empatía, que son auténticos psicópatas, que a veces o entendo porque está moi fastidiada a cousa, pero é certo. Entón, eu creo que quero acabar lanzando unha mensaxe de esperanza, non? Primeiro, porque que estemos aquí falando disto xa é un punto positivo. Segundo, que os directores dos medios abran as súas portas, a caixa formación sobre isto, eu creo que está ben. Que queda moito por facer? Por suposto. Temos que andar moito camiño e moito por percorrer, pero creo que podemos ser positivos respecto a iso. Nesta oleada negacionista, que na que todos estamos cansas e un pouco hastiadas, eu creo que temos que volver un pouco a vista atrás daquelas que antes que nós tamén conseguiron loitas históricas, porque foi o legado que nos deixaron, e non seguir loitando, unidas, agrupadas, como aquí, falando en conxunto, sendo perigosas, para deixar o legado ás que veñen mañán, non? Que, como dices, que vai estar mañá a parte aquí, en concerto, deixar esa semente de vencer, digamos. Gracias.